Eu quixera, en primeiro lugar, dicirvos que non vou facer uso en absoluto, que me parece que non é o pertinente neste acto, e con arreglo ao rótulo que está posto a miña intervención, que é o de a Galiza como tarefa en Valentín Paz Andrade, non vou facer uso en absoluto das miñas lembranzas personais, así como Xavier Benza acaba de decir, como lóxico, por razóns xeneracionais, que el non tivo a oportunidade de tratar Valentín, eu por razóns totalmente xeneracionais tamén, pero dunha xeración moi anterior, e por razóns de procedencia familiar incluso, e de vencellos de amistade, vencellos ideolóxicos e políticos dos meus proxenitores, especialmente do meu pai, pois claro que sí, que conecín a Valentín dende... Teño memoria de Valentín dende o máis remoto da miña memoria infantil, non? Pero iso non é... Non vello falar de Valentín e das miñas lembranzas de Valentín. Eu coido que despois de escoitar a Xavier Bence, que xa fixo, tracexou un panorama, un fresco, digamos, moi completo, en pouco tempo, pero moi completo, do mundo, da visión, da cosmovisión que tiña Valentín do país, dende o punto de vista de home cidadán, pero que tiña unha cosmovisión por a esculca que fixera como autodidacta fundamentalmente, no plano da economía, do corpo social de Galiza. Eu vou me centrar máis ben nin siquera na marxinación de Galiza. Eu asumo o que dixo Bence, eu de alguma maneira son discípulo de Valentín fora da academia, non? É dicir, cando eu comezo a traballar sobre a economía de Galiza, cando empezo a facer o acopio de materiais en Madrid, encerrado nas bibliotecas do Instituto Nacional de Estadística, etc., nunha pretensión absolutamente disparatada, como case que todas as que tive na miña vida, que era nada menos que de estudar os factores de desenvolvemento económico da economía de Galiza, do que ninguén sabía nada, nin cando decía eso a un profe da Universidade de Madrid, os máis asisados, máis abertos e non fachas, pois dicíame, eso é moi interesante, pero de eso non lle sei nada, non o podo axudar. Entón, nesa fase, a única referencias que había para min, para nós, de pensamento ou de análisis da realidade económica de Galiza, eran Brañas, Peñanovo, Bóveda e as aportacións de Gallástegui sobre o modelo da economía campesina, que hoxe debía ser un libro de texto, porque cadran exactamente co que, por exemplo, defende o modelo que viene vía campesina a nivel mundial, esa gran coordinadora de movimentos labregos e campesinos en todo o planeta. E por outra banda, pois, aportacións como Díaz de Rábago, con aqueles 7 tomos del crédito agrícola, onde, aparte de ser unha especie de monumental análise de todo o que foran as formas cooperativas dende as caixas Rafa e Insencer por Europa adiante na segunda mitade, sobre todo no último tercio do século XIX, pois era unha diagnose perfecta do que necesitaba, do punto de vista financeiro, as fórmulas que necesitaba a economía labrega para pegar o salto dende dentro con desenvolvemento endóxeno e non mediante ningún tipo de manipulación desde fora. É curioso nunha persona de ideoloxía de Díaz Rábago. E despois, un traballo de Xaime Illa nos cadernos Grial, antes de que fose revista, pero que era un traballo fundamentalmente de carácter epistemolóxico, como especie de plantexamento, e, por suposto, Galicia como tarea. Antes, por suposto, por lo tanto, de la marginación de Galicia, ou a marginación de Galicia, que é bastante posterior. Entón, eu voume centrar simplemente a sinalar, a ser posible, unhas cuantas cousas. Que representa, ou que representou para a nosa xeración, Galicia como tarea e despois a marxinación de Galiza, que representou Paz Andrade en canto pensador, en canto analista e en canto, además, formulador de liñas estratégicas de política de desenvolvemento para este país. Cales son as características para min primordiais da maneira en que enfoca Valentín eso?
Cal é o background ideolóxico de Valentín, no plano estrictamente ideolóxico, político, polo tanto, como cidadán galego, cal é o background, en que liña está a respecto de Galiza dentro da propia tradición ou das liñas existentes ideolóxico-políticas de tratamento, análise e propostas políticas respecto do noso país, cal é o contexto background económico, porque o ten Tácito. Xavier dixo algo que é moi certo antes, que Valentín non era un economista, non se formara na academia, non tiña unha formación de economista, digamos, reglada, pero Valentín tiña unha enorme cultura económica de lecturas e tiña un background e un marco teórico na cabeza, pero non me quero adiantar o que vou dicir. E finalmente, quen é o destinatario? Cal é o suxeto colectivo social destinatario da mensaxe, das tesis de Valentín, do chamamento, do manifesto, porque Galicia como tarea é un manifesto. E logo, cales son os piares e eixos da fórmula pazandrane para o desenvolvemento do país. Bueno, se vou estilo taquígrafo, ou perdón, estilo moi así, moi sintético, se conseguise facer unha cousa moi epigramática, pois igual son capaz de decirlo todo. Bueno, o primeiro é, a Galicia como tarea para referirme a ese, que a primeira gran formulación é un fito na expresión pública do pensamento nacionalista de posguerra. É a primeira radiografía do corpo social galego que se fai por un galeguista nacionalista do interior, ou seja, non exiliado, despois da catástrofe da Tila en Galiza e, por lo tanto, baixo o fascismo dos primeiros decenios do regime político franquista. É tamén a primeira diagnose sistemática das doenzas primordiais, que a primeira vez que se retrata, se fai esa radiografía como un radiógrafo faría, un médico radiólogo, perdón, faría a radiografía dun corpo para detectar onde está enfermo e a diagnose das doenzas claves. Hai unha visión exactamente de clínico, hai unha exploración clínica do corpo social do país e, por lo tanto, a diagnose das doenzas e tamén o rexistro das súas enerxías vitais fundamentais. Por lo tanto, as dúas cuestións. E a atitude que ante eso, como consecuencia, e as resultas de eso que fai, desa exploración que fai, da diagnose que fai, da detectación de onde pode haber enerxías vitais que permitan recuperarse ao enfermo, a atitude é confianza plena no potencial do país, compromiso personal coa tarefa de dar puro, de aí ven o propio nome, o propio rótulo da obra, Galiza como tarefa, aínda que editada en español, porque se editou na Argentina, aviso lúcido da oportunidade histórica e que ademais é unha conxuntura que pasa, ou se aproveita o momento, ou se perderá para sempre. En eso, ademais, non aparte de avisar con enorme lucidez, foi profético, no sentido de que podían ocurrir dúas cousas, que se aproveitase ou non. Non se aproveitou e, evidentemente, así estábamos 30 anos despois. Logo, non se aproveitou outra vez e así estamos agora unha vez máis. E exhortación á asunción colectiva desa tarefa. Para min, esas son. Incluso pode considerarse casi como unha expresión que está literalmente expresado na introducción a este libro, esta edición daquela, de Ediciones Galicia, que, por certo, consta nun punto determinado que a edición estivo a cargo de estuvo al cuidado de L.S. E cando vemos isto, xa sabemos quen era L.S. Era Luis Seoane, evidentemente, as tapas dos libros de Luis Seoane. E fora, a orixe fora unha conferencia que dera Valentín Paz Andrade no ano 57, precisamente no Centro Galego de Buenos Aires, e ese recordatorio e dedicatoria a toda a colectividade, fundamentalmente aínda eran exiliados ou emigrados que entroncaban coa liña republicana e galeguista e aínda non foran, polo tanto, comestos o coco e os sesos polos fascistas de aquí, non se reconvertir en franquismo todo que esa trama, bueno, pois está dito e está ademais posto en galego. En esa introducción, entre sacando cousas, di cousas como así: entre o tempo e o destino dun pobo, a interferencia nunca cesa.
é unha relación de reciprocidade difusa, incorporada ao complexo da vida colectiva, pero puntualiza. Non nos referimos agora ao tempo pasado, máis ben ao tempo que está a vir, nen ao tempo abstracto. As nosas esculcas dirixense ao tempo concreto e vivo con temperatura humá, con voces promisorias como a dos pinos pondaliáns. Ao tempo preñado de expectativas, de mensaxes inéditas. Máis tarde ou máis axiña, as potencias tácitas haberánse manifestar e trascender a estrutura da sociedade. Segundo sexa a eficacia coa que se aproveiten e encanen, poderán alimentar ou non os cambios de nivel esperados na vida do país. E non vou seguir citando, senón estenderíame bastante máis do tempo do que dispoño ou do que está previsto e do que non me quero pasar, polo menos, demasiado. Por lo tanto, está claro. En segundo lugar, cal é o background ideolóxico? A Paz Andrade representa claramente a liña unha das liñas, polo menos fora do exilio, senón dentro do país, nos que ficaron no país, a liña máis directamente entroncada co galeguismo, por tanto, nacionalismo de Castelao, do que representa Castelao na República. E incluso a súa relación persoal sempre con Castelao a través da correspondencia, a súa maneira, a súa lealdade a Castelao foi absolutamente sempre inequívoca a esa liña que, por lo tanto, é a liña, digamos, da esquerda do Partido Galeguista da República. E esa liña, incluso, daba lugar a que Valentín Paz Andrade, que mantiña unha relación personal moi afable, de moita colaboración en moitísimas cousas coa xente do mundo, por exemplo, de Galaxia, en troques en canto ás liñas ideolóxicas que informaban esa proxecte, esa andaina cultural, polo tanto, aos criterios, a liña marcada polo dúo, fundamentalmente Piñeiro e despois García Sabel, porque Paco del Riego era máis ben o obreiro, o operario, como me decía, eu son o operario que está aí todos os días, pois isto eran discrepancias moi claras diplomáticamente mantidas nun ton adecuado. Pero era esa a liña clarísima e, evidentemente, que cando se lee Castelao na luz e na sombra, por exemplo, eso resulta absolutamente patente, pero que, ademais, cando despois de ler, ou sin ler, ou lendo parte do libro de Paz Andrade sobre Valentín, sobre Castelao, se lee as obras publicadas sobre o Galeusca no tempo do exilio, as obras publicadas polos vascos, ou os traballos de Pepe Estévez, pois sobre o Galeusca e a correspondencia de Castelao con Aguirre e as liñas mantidas por Castelao cando estaba no goberno Giral na fase final da Guerra Mundial ou inmediatamente despois e cando empeza a romper porque se está nos prolegómenos da Guerra Fría e evidentemente hai o Cristo entre, por unha banda, a liña dos PSOEs ou socialistas da liña prietista, a pactar cos monárquicos non fascistas que estaban no exilio para distanciarse e incluso romper cos comunistas, e Castelao mantén unha postura clarísima de que aquí non hai posibilidade de restaurar, de restablecer a República si non están os comunistas, porque senón non hai maneira. En ese contexto é absolutamente certo. E marca, por lo tanto, unha liña diferencial co que vai ser a liña dos de Galaxia, que vai ir máis ben pola outra liña, como está cada vez, dunha maneira cada vez máis clara. E todo isto, evidentemente, imprime carácter a visión que ten Valentín da propia realidade. É dicir, os lentes cos que Valentín fai esa radiografía do corpo social galego, os lentes, as ópticas, son unhas ópticas que Valentín, que non é un home explícitamente, nin marxista, nin un sociólogo de esquerda doutrinario, ten esa cosmovisión ideolóxica que está nesa liña, esa dirección. Cal é, en cambio, o contexto e background económicos? E logo falarei do destinatario, porque, en cambio, o destinatario parece que é contradictorio co que acabo de decir, pero é distinta quen sexa o destinatario cando un chega a unha conclusión determinada na diagnose dunha realidade a quen debe dirixirse para que esa realidade mude, e outra cousa é que a óptica na análise sexa a óptica propia de un prisma ideolóxico conservador ou progresista ou, vamos a ver, idealista ou materialista, se queremos decirlo así. O contexto do background económico é o apoxeo das teorías analíticas do subdesenvolvemento estáse na fase de segunda metade dos anos 40, de que a comezo dos 60, en que é o apoxeo
incluso da invención da noción de subdesenvolvemento, da análise do subdesenvolvemento, das teorías do desenvolvemento, tanto as teorías liberais ou neoliberais avant la lettre de entón, por lo tanto, serías acomodadas aos paradigmas do sistema para a reproducción do sistema, canto as teorías rupturistas ou de esquerda, ou incluso as teorías terceiro-mundistas, no sentido propio, que mergullan dende a inteligencia do terceiro mundo, da periferia do sistema. Ese é o contexto. E iso era algo que é moi ben coñecido por Valentín. Incluso citas que fai que non proliferan, Valentín non fai nunca non fai nunca exhibicións de erudición, pero hai citas textuais e cando un ve quen son os autores que cita, é ese o marco teórico. Pero logo hai outro contexto moito máis, que é a Escola Latinoamericana da CEPAL, que, polo tanto, é a Escola Latinoamericana que é a que fai a primeira, a dos Aníbal Pintos, Bando Xúnquel, o Celso Furtado, aínda sendo brasileiro, pero tamén a Escola da CEPAL, que era a Comisión Económica para a América Latina, que significa CEPAL, que das Nacións Unidas, que era o Centro de Estudios de Cerebros, que estaba cita en Santiago de Chile e que, ademais, era toda de esquerda. E aí nace, nada menos que o gran corpus do latinoamericano, primeiro o gran corpus latinoamericano, da análise do subdesenvolvemento, concretamente latinoamericano, e das estrategias de política sobre o vento. Por exemplo, algo tan simple como a política de sustitución de importacións, como a política de combate frente á discriminación nos precios internacionais de produtos, de importacións de materias primas, etc. Toda esa teoría, as teorías que informan os populismos de esquerda latinoamericanos nos anos 50. O primeiro peronismo, as experiencias de Velázquez en Perú, e sucesivamente. Todo iso está na Escola Latinoamericana da CEPAL, que ten unha enorme importancia. E ese coñecemento Valentín teno, e incluso con contacto personal. Por que? Precisamente en 1952, Valentín Paz Andrade, que xa tiña unha gran formación autodidacta na maior parte, non? Respecto da economía política da pesca, da economía pesqueira, que xa fundara ou xa estaba dirixindo, porque fundada fora antes, economía, Industrias Pesqueras, a gran revista, porque Industria Conservera era unha revista corporativa dos conserveiros, pero en cambio Industrias Pesqueiras tiña moito máis calado, tiña moito máis análise, non era simplemente unha publicación de propaganda do sector do complexo mar industrial galego. Bueno, pois a Industrias Pesqueras xa o tiña, pero ele é convidado chegou un punto en que a FAO convida a dar cursos de capacitación pesqueira na Universidade de Valparaíso, na Universidade Técnica de Valparaíso, que comenzaran fora o primeiro centro latinoamericano de capacitación pesqueira organizado pola FAO, en Chile, precisamente. E no primeiro trimestre do 52 dá leccións, e as leccións impartidas ali publicaránse nun volume titulado Principios de Economía Pesquera, editado pola FAO, con un limiar de Viviano Osorio Tafal, en 1954, 2 anos máis tarde. Polo tanto, iso está. E, ademais, está produción e fluctuación de las pesquerías, vou recordar, de 1954, Madrid, edicións da UNESA. Polo tanto, Valentín ten ese background. Non calquera pode ser convidado. Por exemplo, outro galego convidado pola FAO a cursos dese estilo foi bastante máis tarde Domingo Quiroga, precisamente un home que cando nos anos 60 Valentín lanza, porque o cerebro do salto na concepción da industria pesquera de gran altura, coa creación a promoción de pesca nova e a diversificación das extraccións e os buques factoría e todo iso, co gran salto vencellado á aparición das técnicas de liofilización, por lo tanto de congelación rápida, etc., que cambia completamente o
o tratamento dun produto absolutamente perecedero, o máis perecedero de todos, como é o peixe, bueno, pero nese momento, en cambio, Domingo Quiroga non está de acordo, porque é precursor da visión do que vai pasar cos biomasas pescables, el que tiña unha gran preocupación polas cuestións dos ecosistemas, e publica incluso en Galaxia un libriño pequeno, que foi eu mesmo quen lle facilitou, que se chama La pesca da merluza con nudo gordiano. Bueno, pero Valentín está aí, e en Valparaíso, evidentemente, ele toma contacto directo. E vou ir rematando, aínda que eu empecé ás menos 20, e só levo 20 minutos. Ben, entón, evidentemente, Valentín que o que fai? Pois Valentín o que tracexa é fai un manifesto, onde o que fai é denunciar un manifesto que está na liña pois do Lucas Labrada, do século XIX. Descripción económica del Reino de Galicia e causas e remedios de estorbos e remedios a situación económica de Galicia. Está na liña de ilustración, verdad? Pero só que, pois, 200 anos despois, non? Pero logo, a partir de aí, o que fai é unha formulación que é exactamente a proxección, a plasmación neste terreo do que, por unha banda, as teorías, insisto, do subdesenvolvemento e das fórmulas de saída do círculo vicioso do subdesenvolvemento. Por tanto, desenvolvemento non estilo teóricos de dereita, como famoso aquel da teoría do taking off, do despegue, que nos metían polo coco ao comezo dos 60 aos que estudiábamos economía, que era un disparate dos os estadios do desenvolvemento económico, sino as teorías fundamentalmente elaboradas na periferia. Antes de aparecer as teorías dos africanos, fose Alguerien Manuel ou fose Samir Amin, e aparecera a dos latinoamericanos e é onde se inspira. Pero cal é o destinatario? Cando Valentín dice, bueno, isto que decía eu, hai que asumir eso, hai unha tarefa por facer, e isto segundo sexa eficaz a causa presencia en escala, poderán alimentar os novos cambios de nivel esperado. Por tanto, esta advertencia ás forzas sociais do país, a quen vai especificamente? A que suxeto de clase vai este? Ao pobo galego no seu conxunto? Hai un enfoque dun chamamento populista, unha visión, unha noción máis ou menos difusa ou de amalgama do pobo? Hai unha visión claramente, ou un enfoque claramente de esquerda, que son o proletariado, as clases traballadoras que teñen tirar para diante? A óptica de Valentín é que os peares ou eixos da fórmula é unha réplica e mesmo a inversión ou a reversión do que podemos definir, e eu teño, polo menos, dito máis dunha vez, e teño publicado, das fontes e as veas do espolio. Ele é consciente de que este é un país sometido a un espolio, sometido a un espolio sistemático, e onde están o pobo, en canto a forza de traballo, os recursos, primordialmente a enerxía, ao capital, os recursos financeiros, a ciencia, a cultura propia, a necesidade da descolonización, da desalienación, e que, por lo tanto, eso tradúcese nun problema político. Pero quen é o suxeto? Curiosamente, neso, en cambio, Paz Andrade, mutatis mutandis, en outro momento histórico, fai algo análogo ao que fixo Brañas, que ideolóxicamente non tiña nada que ver co que era Valentín Padre, pero en cambio Brañas fai ese chamamento, fai esa exhortación realmente a unha burguesía daquela individualmente inexistente en Galicia, por eso en cambio sirve de inspiración a la Lliga de Prat de la Riba, etc., en Cataluña, e Brañas é unha persona, o pensamento de Brañas moito máis invocado, moito máis aplicado polo catalanismo do comezo do século, do que foi nunca en Galicia, nin ese momento nin despois, pero en cambio o Valentín faino a burguesía industrial e financeira do país. E ese é o chamamento que fai. E precisamente o que acontece primordialmente é que ese destinatario foi xordo, ou fíxose o xordo. É dicir, o que pasou, por exemplo, na transición, o remate do franquismo, na dialéctica entre o proceso de creba e de proceso constituinte por abaixo que se daba cara a creba democrática, onde, por lo tanto, o nacionalismo galego de base popular e de esquerda rotundamente é mesmo teleolóxicamente
no horizonte máis lonxano independentista, non? Ou polo menos absolutamente soberanista, non? O que nese momento ocorre efectivamente que en cambio esa burguesía non fixera caso. Hai segmentos da burguesía industrial que fan caso personalmente a Valentín, pero si hainos porque corresponde, vou rematar, ao que eu levo dito algunhas veces tamén. Cando me falan de empresariado galego, eu adoito decir, non existe un empresariado galego. Existe un empresariado en Galiza e algúns empresarios galegos. Entón, algúns empresarios galegos a Valentín fixeronlle caso. Especialmente no espacio co que tiña máis conexión directa, que do complexo marindustrial. E deixolle, por exemplo, pois a Pesca Nova, que en orixe é un deseño de corte, evidentemente, industrial, capitalista, sobre as exploracións dunha gran, pero antes de ser unha transnacional, é unha aposta que pega un salto inmenso adiante, anticipas os tempos na evolución do desenvolvemento económico nos esquemas que tiña Paz Andrade. Pero en conxunto non lle fan caso e, sobre todo, xordan para a traslación en términos políticos. Cando as teses son claras de que o problema é político, que o problema político, ideolóxico político, que toma de conciencia para actuar políticamente e que hai que a enerxía, por exemplo, que é a clave no momento en que aquel símil que el puña, que se convertiu casi nun aforismo popular, aquelo o binomio cando decía Galiza non, cando foi a gran revolución industrial da industria pesada, a industria basa, a siderurxia, Galicia non tiña o binomio carbón-ferro, aínda que os primeiros altos fornos da península fosen no 18 os de Sargadelos, pero con carbón vegetal, a base de queimar carballeiras. Bueno, non era, sí, dun mineral de ferro na provincia de Lugo moito, pero con enormes contidos sulfurosos, e hasta que as técnicas da siderúrxica, os procesamentos, aqueles que estudiábamos, o Bessemer e os outros e tal, non, o Thomas, o Bessemer, hasta que se empezou a resolver eso, aquilo non era soluble. Pero, en cambio, había a olla branca, eso é, Valentín dice, a olla branca son os ríos galegos, e é cando se está empezando a proxectar, e el, o esforzo que fai é dicir, aí temos, na enerxía está clave, porque os recursos de outro tipo mineráveis esgotáveis, eses poden dar para un certo tempo, pero non é fundamental. Moitos países desenvolveron sin ter recursos, incluso agrarios importantes, pero en cambio sí que os recursos enerxéticos son básicos. E entón o trinomio, forza de traballo, recursos enerxéticos e financiamento era a trepia na que Valentín pensaba que debería desenvolverse este país. Esa trepia necesitaba dun liderazgo social e o chamamento era a unha burguesía que fixo ouvidos xordos e así lle foi a ela, pero sobre todo así nos vai ao noso país. E remato porque senón enrollame demasiado. Moitas gracias.